marcas, do noreste galego, trátase, nós entregamos, fixemos unha campaña que vai cumprir un ano en febreiro, en marzo, trátase de plantear que os diferentes concellos que agora cambiaron o político e tal, os nosos programas levan plans de choque contra o paro, por lo menos paliar a situación de desemprego que está nesta comarca, e o que estamos a facer é a presentar unha solicitude de plan de choque comarcal de choque contra o paro dos nosos concellos. Entón, xa no ano pasado, en marzo, antes das eleccións municipais, presentamos un escrito, tanto na Xunta de Galicia como aquí, con 1.375 asignaturas, onde solicitábamos que se abordara o problema do paro como un problema principal desta comarca. Nos consideramos que o propio sistema, a administración pública, que o que tiene que resolver o problema de desemprego é dar cobertura a xente, cobertura económica a xente, as persoas que están en desemprego sin ningún tipo de prestación. Decíamos tamén que había que dar unha solución ao problema de estar tanto tempo de desemprego sin ningún tipo de perspectiva de traballo. Decíamos que eran as administracións que tiñan que paliar, polo menos paliar, a situación que está vivindo moitas familias, e nos consideramos, o que temos destacado e falado con moita xente, con máis de 1.375 personas, é que a súa situación a está resolvendo as súas propias amistades familiares, sobre todo as familiares e sobre todo pais, no sentido pais xubilados e presubilados que manteñen as familias enteiras tanto a nivel económico como de subsistencia na propia hora de comer e a hora de resolver moitos problemas. É dicir, que hai pensionistas e tal que están dedicando as súas pensións a manter as familias, que tiña que ser a administración pública, nos consideramos. Por outra banda, consideramos que os plans de emprego que están facendo son sempre de axuda ao emprendedor, axuda a grandes empresas multinacionais que veñen aquí, que realmente non solucionan o problema do desemprego. Nos están vendendo o tema do ferrol container e tal, isto do porto exterior, que van vir un montón de contenedores, van dar moitísimos empregos e tal, e isto teña que estar resolto en 2012, e resulta que ainda a día de hoxe, despois de recibir un montón de millóns do Estado, un montón de millóns, non están funcionando sequera. Vamos, non consideramos que en marzo non se vai poñer a funcionar. De feito, a nivel económico, o transporte de container a nivel mundial baixou un 45%, e Singapur está cheo de barcos de transporte de container fondeados, e que non nos vendan realmente o que non vai ser aquí. Falan bueno, hai moitas empresas que recibiron axudas públicas e pecharon, ou mesmo despediron aos seus traballadores, é o que poñamos no escrito. O plan Ferrol e todo o que se desenvolveu alrededor deso. Nós o que queremos é unha contratación directa dende as propias administracións públicas para paliar un problema de desemprego que hai nesta comarca e un problema acuciante. A parte deso, consideramos que a loita contra o cambio climático, a loita pola defensa da ría, polo mantenimento de manutención da propia cidade que está decaendo, que está en declive demográfico, económico, social, require un montón de emprego, e ese emprego están esperando aí as portas do INEM para que se lle contrate. E pedimos a todas as corporacións que agora mesmo acaba de cambiar de cor, que aquí nesta comarca, en todas as comarcas, só hai 3 concellos que estén baixo a batuta do que hoxe goberna na Xunta de Galicia e no goberno central, que é o Partido Popular, e agora aquí cambiou, e non hai que poñer disculpas, e poñerse máis a obra, e poñerse para elaborar un plan comarcal de choque contra o paro, polo emprego e pola renda básica. A renda básica non é algo que se diga dificilísimo de conseguir, tal. A renda básica é unha aportación económica que non vai pasar nin ao calcetín nin para a economía especulativa. Vai ser para a economía real das persoas, para poder comprar o mínimo que lle fai falta para poder vivir. E ese diñeiro de renda básica vai estar circulando por toda a sociedade e por toda a economía. Non se poñan disculpas. A renda básica é necesaria se non hai emprego. Non sei se tedes, por decirlo de un xeito, fe ou un pouco máis de ilusión con esos cambios políticos os que comentabas agora gobernando nos concellos, se pensades que as vosas reivindicacións con menos non sei se van ter un pouco de mellor acollida? Nos consideramos que sí, é máis, non é só consideramos, se vamos a presionar suficiente para que sí, que o poñan como un dos principais problemas que ten esta comarca, como algo a solucionar e a tratar. Eso que queremos. Llevamos un ano intentando conseguir isto e agora estamos decididos a facelo. Exactamente, estamos no tema da construcción naval,
vamos a meternos tamén de cheo, temos moitas persoas interesadas en que aquí se faga, e realmente que se dé unha solución, e que realmente haxe emprego, e que se contrate, que se deixe de facer as cestas, que se deixe de hai que acabar coa economía, coa precariedade da contratación no sector naval, pero xa, eso, vamos, tamén vamos a vixiarlo e aparte vamos a mobilizar por eso. Nos concellos non sei xa presentachedes este tipo de propostas, estes escritos, tivechedes algún tipo de contestación ou ainda non? Polo de agora non, é dicir, estamos na primeira fase, que é a entrega dos diferentes escritos aos diferentes concellos, e dentro do escrito estamos a solicitar unha entrevista cos grupos municipais para que nos falen dos seus plans que teñen con respecto á afiliación do desemprego. Sobre todo hai unha serie de concellos nesta comarca como Narón, Ferrol, Fene, que teñen un paro totalmente desorbitado, e aparte disso ten moita xuventude, sobre todo Narón, que está no desemprego e que necesita unha solución. E, bueno, iso é o que hai compañeros. O teu nome? Ignacio Martínez. Que se poño representante das marchas, Neste momento portavoz deste acto que estamos realizando. Vale, perfecto. Pois graciñas. Vale.